Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información. Hoxe, xoves 11 de decembro, 11 de Nadal, imos a falarlles precisamente deso, da programación do Nadal que organiza o Concello, todo o que poderán ter, tamén da carreira San Silvestre, que o Concello ten tamén parte na organización, e tamén do campamento de Nadal, o que están a tempo para aqueles que queiran conciliación da vida familiar e laboral. Sigue estando a disposición o Carriño Solidario. Falaremos do servicio de terapia ocupacional que dende o pasado mes de outubro dispón o Concello de Cerceda, pero tamén falaremos dentro das actividades que promove o Concello da Escola de Fútbol Municipal. Pararémonos e miraremos unha reportaxe. Falaremos do plan de emprego da Diputación e, como xa estamos a xoves, sabemos o calendario deportivo da fin de semana dos nosos equipos que imos a repasar e pecharemos co tempo, donde para a xornada de mañán, venres, seguimos con tempo revolto e posibilidade de precipitacións. Pois comenzamos a falarlles da programación de Nadal que o Concello de Cerceda xa ten preparada a expensas de que haxa algunha novedade. De momento, este xoves da semana que ven, ao día 18, Papá Noel vai a visitar un ano máis, como soe ser tradicional, a Cerceda. Vai a estar cos máis pequeniños na escola infantil, os pillabáns a primeira hora, e tamén ese xoves 18 estará no Colexio Cruce de Cerceda e no Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva. Levará agasallos para todos. Tamén estará cos maiores no Centro de Día e Fogar Residencial de Cerceda e fará algunha visita a establecementos comerciais. Ese será o percorrido de Papá Noel, o xoves 18 de decembro. O día seguinte, o venres día 19, hai un espectáculo de maxia a cargo de Cayetano Lledó, co seu espectáculo Un Show Increíble. Será ás 6 da tarde no Auditorio Municipal de Cerceda con entrada gratuita. E logo, o martes, día 23, hai música tradicional con 3 pesos. 3 pesos ofrecerá o seu musical Cando os animais cantaban. Será 6:30 da tarde tamén no auditorio o martes 23. E o domingo, día 28, de novo un espectáculo de maxia a cargo de Joshua Kenneth. Será ás 12:30 no auditorio municipal de Cerceda. Queda pendente a cabalgata de Reis, xa para o vindeiro ano, o día 5, cabalgata de Reis e recepción real. O horario da cabalgata será ás 4 da tarde e a recepción real está previsto para as 7:30 da tarde. E tamén, xa comenzando o ano que ven, o Concello e OCR Cerceda organizan a carreira San Silvestre, a segunda edición da carreira San Silvestre Concello de Cerceda, que será o domingo 4 de xaneiro. A partir das 11:30 da mañán, no campo da feira de Cerceda, darán comenzo as diferentes probas que están dentro desta San Silvestre. Contará con 3 distancias, dependendo das idades. Para a proba absoluta son 4,7 kilómetros a partir dos 15 anos. Para a proba silvestriños será de 5 a 9 anos, 100 metros, e por a proba silvestrados 800 metros entre 10 e 14 anos. As inscripcións están abertas xa en ccnorte.com. Aí poden inscribirse. Paralelamente tamén hai recollida de alimentos non perecedoiros no Banco de Alimentos do Concello de Cerceda. Como decíamos, está organizado pola OCR Cerceda, que en este caso dirixe Álvaro Sánchez, que se encarga da Poseidón Reis, e tamén está organizada polo Concello de Cerceda. E a partir do día 22 de decembro empeza o campamento de Nadal, que o Concello de Cerceda volve a organizar este ano para a conciliación da vida familiar e laboral. Será do 22 de decembro ata o 7 de xaneiro polas mañáns, de 9 a 2. Haberá tanto en Cerceda como na Silva. En Cerceda se celebra no Centro Cívico e no Pabellón Municipal, mentras que na Silva será no Colexio Celso Emilio Ferreiro. As inscripcións continúan abertas ata o próximo día 16 de decembro e poden inscribirse presencialmente no rexistro na planta baixa da Casa do Concello polas mañáns de 9 a 2 ou a través da sede electrónica a calquera hora de día na web municipal www.cerceda.org. O precio é de 50 euros e de 30 euros para
o segundo irmán. Van a realizar actividades lúdicas adaptadas ás diferentes edades de ámbito cultural, xogos, manualidades, obradoiros de cociña de Nadal, etc. Se queren ter máis información poden chamar ao 981 68 50 36. E como todos os Nadales, o Concello de Cerceda recurre ao carriño solidario para encher ou intentar completar o banco de alimentos que ten o Concello de Cerceda para repartir despois entre as familias máis necesitadas. Ata o próximo luns 15 de Nadal están a disposición dos veciños os carriños solidarios nos establecementos de alimentación do Concello, onde poden doar e depositar a súa aportación de produtos de alimentación non perecedouros ou de aseo e de hixiene tanto persoal como de fogar. Van destinado a persoas necesitadas do Concello e serán distribuídas polos servicios sociais municipais. Ata o próximo 15 poden facer o seu donativo e, se queren, poden facelo directamente nos servicios sociais do Concello. Cerceda dispoñemos en colaboración cos Sergas dende principios do mes de outubro, do pasado mes de outubro, de un servicio de terapia ocupacional dirixido a reducir a soedade non desexada das persoas maiores. O programa chamase Queremos escoitarte. Nun principio vai destinado aos veciños maiores de 80 anos. O Concello de Cerceda se puxo en marcha, se puxo xa en contacto con todos os veciños maiores de 80 anos do Concello, ou ben persoalmente ou por teléfono, para saber si precisan deste servicio. O servicio chamado Queremos escoitarte, un servicio de terapia ocupacional dirixido a reducir a soedade non desexada das persoas maiores. Se teñen algunha dúbida ou queren poñerse en contacto con este servicio, teñen que chamar os servicios sociais, teñen que chamar o Departamento de Benestar o 981 68 60 68 polas mañáns. Máis temas, vimos repasando as escolas deportivas, vimos repasando as actividades deportivas, en este caso, e tamén actividades culturais, e DLCER, que organiza o Concello de Cerceda dende o principio da temporada, é dicir, dende aproximadamente o mes de outubro, e vai a continuar ata o mes de maio. As escolas de fútbol municipal son das que máis afluencia de nenos e nenas ten e que se está organizando xa dende o mes de setembro por mor das competicións de fútbol que tamén comenzaban antes. Os luns e os venres son as categorías, é a categoría biberón, que son os máis pequeniños que aínda non compiten. Martes e xoves adestran os prebenxamíns, benxamíns e alevíns, mércores e venres infantiles e cadetes, todo centralizado nas instalacións deportivas do Roxo. Combinan ademais co Atlético Cercedense a categoría cadete, o equipo femenino e o equipo tamén de maiores, o equipo senior. Ademais, este ano teñen máis equipos federados e tamén dispoñen como novedade de unha adestradora femenina en infantís. De todo isto falamos co director da escola, Alberto Pallas, e tamén co propio alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez. Pois moi contentos aquí ca actividade de fútbol, que a escola sí é verdad que empeza un pelín antes, empeza xa desde a primeira semana de setembro, bueno, nos que levamos aquí un ano xa ca edición das escolas, pois en referencia co ano pasado temos un crecemento importante, moi contento co que estamos aquí conseguindo. Dices un crecemento importante, en cifras que porcentaxe podrías? Pois fai un ano cando chegamos andábamos en torno aos 100 nenos e nenas e agora mesmo pois estamos cerca dos 150. Non está nada mal. Un ano despois. Sí, correcto, sí. A verdade é que estamos moi contentos, a acollida do que estamos propoñendo aquí está sendo boísima, nin nós mesmos esperábamos ter tan boa acollida, de feito xa subimos en 3 os equipos que tiñamos fai un ano e pico, así que nada que decir, encantados. O ano pasado xa conseguimos duplicar o Benxamín, este ano tamén duplicamos o Alevín. Nas categorías de prebenxamín e biberón, as dúas a día de hoxe, pois daríanos tamén para duplicar unha máis. Vale, andamos moi xustos, pero sí é verdade que en setembro, cando empezamos, pois éramos moito menos nenos, non nos daba para facer 2 equipos, era un risco demasiado elevado, podíamos quedarnos con algún equipo sin ter nenos para xogar o fin de semana.
E así foi, vale? Fixamos un equipo na máis, a día de hoxe temos 17 nenos para un equipo en Prebenxamín. Xunto con Óscar marcamos un poquinho o plan estratégico das escolas, pois o noso primeiro obxectivo era o crecemento, vale? Tanto cuantitativo como cualitativo. En canto ao cuantitativo, pois, como che comentaba antes, imos polo camiño, e no cualitativo, pois, empezamos a facer propostas en relación, pois, a varios camiños. Un era facer estructura, generando algún área que nos pudera facernos un pouquiño unha escola referencia, ter algo, unha seña de identidade diferente. Despois tamén nos propuxemos, por exemplo, formación 360 dentro das escolas, transmitir algún tipo de mensaxe onde non todo sexa fútbol, onde haxa un nexo de fútbol con outro tipo de valores, educación en valores, e por aí é por onde estamos traballando, vale? No crecemento cuantitativo e no cualitativo, poder ofrecer máis cousas, non só o fútbol, vale? Tamén unha parte do crecemento cualitativo é a posibilidade de ter 2 adestradores por equipo, que hasta agora só había un, desde que chegamos puxamos 2, que creo que dalles maior calidade de adestramento aos nenos, están mellor atendidos, e por aí estamos a traballar. A competición contamina moitísimo, ademais os pais viven moitísimo a competición dos fillos en exceso, pero bueno, teño que decir que o que comentabas ti é esencial, os pais é un elemento importantísimo, que, bueno, en outras escolas, outros niveles, apártanse o mellor do adestramento, nós non o consideramos así, e máis, no seu día, cando empezamos en estas reunións que temos antes de iniciar as tempadas, intentamos que se involucren, que teñan un pouquiño de participación. Por exemplo, o que te comentaba antes, unha das formación 360, unha formación 364 estacións, onde facemos en cada estación unha especie de actividade e intentamos que participen eles, ao final que teñan eles unha perspectiva tamén de formar parte das escolas, de salir desa competición, que non todo é fútbol, e ir por aí, vale? Nos a toda agora algún pai fanático hai, pero levámoslo moi ben hasta agora, sí. Temos un corpo técnico femenino que creo que é a primeira vez que se dá aquí nas escolas, que con Laura e Uxío. E despois, en relación a iso, o xuvenil ven de ascender do ano pasado, temos en primeira Futgal, está competindo aí, sí, correcto. Este ano o objetivo é non descender. E nos outros 2 equipos, a día de hoxe, que os temos na terceira Futgal, temos os 2 pois, nas posicións altas buscando pois, o ascenso, porque tamén é un dos elementos claves poder ir subindo os equipos de fútbol 11 pois, para ir crecendo tamén. Algúnas patadas ao balón teño lle dado, naquela época ao principio íbamos a longo, e o certo é que non o digo só no caso do Cerceda, senón a nivel global moito se transformou o mundo, non? Porque hai que darse conta que estamos falando do ano 2007, que eu era xuvenil en longo, e había cadetes e había infantís, e utilizaban aquelas instalacións, e había que ver como estaban. Nós, con todo o marxe que hai de mellora, pois hoxe, obviamente, temos unhas moito mellores instalacións que tamén en parte son símbolo do gran desarrollo que houve, non? A nivel social. E este verán, incluso ali, po outro lado da portería, neste espacio do campo natural, habilitouse unha zona de 40 por 25 de erva natural que lle está permitindo tamén moita máis funcionalidade nos adestamentos, máis variedade. Iso estáse empregando, sobre todo, nos meses en que fai bo tempo. Hoxe a verdade é que, lamentablemente, escollemos o día. Aquí estamos no do fútbol 7, que, por certo, xa que falabas de min, aquí foi onde disputei o partido dos solteiros contra casados das festas de Meirama. Fará aproximadamente 2 meses, bueno, son... En setembro, bueno, unha impronta, polo menos nadie levou un golpe importante, que eso xa é o máximo que aspiramos realmente. Pero o caso é que sí, todo evolucionou, todo avanzou en grande medida, pero aí temos que seguir traballando. Agora mesmo temos, entre todas as categorías, dende biberón, case 150 nenos e nenas ata xuvenís, non? Nenos e nenas, como antes decía, incluso no caso de biberón estamos falando de 14, creo que é unha cifra moi significativa, tendo en conta un concello como o noso. E despois, outro feito noticiable que hai sen dúbida con respecto a estas instalacións, firmei os pregos de licitación do campo de fútbol artificial do Roxo, desa institución.
Sí, que ten unha necesidade moi grande, xa dende fai moitos anos, non? Eu sempre digo que dentro dos distintos investimentos que se veñen facendo nas instalacións de fútbol, que son sin duda moi ambiciosos e queren deixar determinado ese enfoque por o que é a primeira metade do século XXI, sempre o dixen, o máis necesario, o máis trascendente é esta zona do campo artificial do Roxo que vamos a licitar nos próximos meses e eu creo que é unha obra, un investimento máis que xustificado pola gran presencia que hai de fútbol, pola moita dinámica positiva que se está levando desde os equipos de fútbol e sobre todo tamén pola presencia de todos estes nenos e nenas que son o noso futuro, que temos que tratar de mantelos activos. O deporte é unha receta fundamental, fantástica para os mozos e non para os tan mozos, e tamén esa cultura deportiva, esa disciplina, ese compañeirismo, ese espírito de equipo que se lles inculca a través do deporte. Nese sentido vamos a facer unha aposta moi firme. Continuamos co informativo. Agora falámoslles do plan de emprego da Diputación porque aínda ten o prazo aberto. A Diputación da Coruña ten o prazo aberto para solicitar as axudas do plan de emprego local OPEL 2026, unha convocatoria dotada con casi 9 millóns de euros destinada a apoiar a contratación de persoal, a realización de novas inversións para cubrir os costes das cotas da Seguridade Social e dos alquileres de locais e centros de traballos dos autónomos. O plazo permanecerá aberto ata o 16 de decembro e as solicitudes deberán realizarse exclusivamente de xeito telemático. Poden acadar dende os 1.000 euros ata os, en este caso, 45.000 euros e este ano, como novedade, pois se pode pagar o alquiler de domicilios de traballo, de centros de traballo, poden incluso o alquiler pode chegar ata os 500, 600 euros, en calquera caso teñen que solicitalo a través do subtel da Diputación. O día 16 é o último prazo. Estamos a xoves, imos co calendario deportivo da fin de semana dos nosos equipos, comenzando pola primeira categoría Galicia de fútbol, donde o Queixas pretende volver aos bons resultados e para ello ten que ir fora da casa e intentar acadar precisamente a victoria. Castriz Queixas, o partido é o domingo ás 5 da tarde en Santa Comba. O equipo de Pablo, insistimos, vai con todas as aspiracións de retomar as puntuacións, retomar a victoria, se non pode ser evidentemente puntuar. Castriz Queixas, o partido do domingo ás 5 da tarde en Santa Comba. Na terceira categoría Galicia retómase a competición, o Atlético Cercedense recibe na casa o Abellá. O partido é o domingo ás 5 da tarde no Roxo. En esta categoría hai un derbi do Concello entre o Rodís e o San Martiño, un derbi ademais da parroquia de Rodís. Rodís-San Martiño o domingo ás 4 da tarde no campo das Tinajas en Encrobas. No fútbol femenino non teñen xornada, descansan nesta fin de semana, mentras que os xuveniles xogan en Arteixo. Arteixo B, Atlético Cercedense Xuvenil, xogan o domingo ás 12:30 en Arteixo, no campo da Ponte dos Brozos. Os cadetes, pola súa parte, xogan en Carral. Carral B, Atlético Cercedense Cadete. O partido é o sábado ás 11:15 en Carral. Pola súa parte, os infantís xogan na casa Atlético Cercedense Infantil Betanzos B, o sábado ás 12 do mediodía no Roxo. Os alevíns, o equipo A xoga en Arteixo. Arteixo B, Atlético Cercedense Alevín A, o sábado ás 12 do mediodía en Arteixo. E o B xoga en Carral. Carral D, Atlético Cercedense B, sábado ás 10 da mañán en Carral. Os benxamíns, o equipo A xoga fora da casa, Luís Calvo Sanz B, Atlético Cercedense Benxamín A, o sábado ás 12:30 nas Seiroas, e o equipo B xoga en Oza Cesuras. Oza Cesuras B, Atlético Cercedense Benxamín B. Xogan o domingo a 1:15 no campo do Loureiro en Oza Cesuras. E os prebenxamíns descansan nesta xornada e no fútbol de veteranos. Na segunda división hai un Miño San Martiño o sábado ás 5 da tarde en Miño e Cerceda Teixeiro o domingo ás 11 da mañán en Orellán, no Mesón do Vento. Na segunda B de veteranos, o equipo do Rodís xoga fora da casa o sábado contra SPM.
Rematamos co tempo, unha fronte afectará mañán a Galicia, mañán venres sobre todo con chuvias máis probables na primeira mitade do día. Xa pola tarde, mañán venres quedarán en forma de chubascos ocasionais e haberá alternancia de nubes e claros. As temperaturas mínimas experimentarán un lixeiro ascenso, mentras que as máximas sufrirán un lixeiro descenso. Os ventos sopran do nordés moderados en xeral, con intervalos de forte no litoral atlántico, á espera de que chegue unha fin de semana con anticiclón. Así rematamos o informativo de hoxe. Reciban os saúdos na radio de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eiris e na redacción e quen lles falou de Manuel Ángel Villa. Moi boas tardes. Adeus.